A historia do Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense é unha historia de disidia, ineptitude, ineficacia, de vulneración de dereitos culturais e desvaldimento de recursos públicos. Unha máis de tantas mostras de actitude ineficacia e negligente da Xunta de Galicia. Lembremos pois, todo o que ten que ver coa protección do patrimonio, pois, en Coeses, Marín, Burela, Ferrolvello, todo esmorecendo. E a situación dos museos que viven de recorte, sobrevivindo, máis ben. Por tanto, o Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense, é certo, constitúe, xunto con Pontevedra, un referente patrimonial e cultural de Galicia. Non só polas actividades, polos fondos bibliográficos que contén, senón, sobre todo, polos numerosos achados, as pezas arqueolóxicas que se recolleron pois, de xacementos como Castromao, San Cibrao de Las, San Tomé ou da propia cidade de Ourense. 40.000 pezas son as que se calculan que formarían parte dos fondos do Museo Arqueolóxico Provincial. O museo, xa sabemos, xa se dixo, está nun edificio fábrica románica a que se cadimos elementos constructivos de outros estilos. O Pazo Episcopal, que desde o 31 é monumento histórico-artístico que alberga desde o 51 os fondos arqueolóxicos e os artísticos. Iniciándose este século XXI, decidiuse proceder ao peche do museo para rehabilitarlo, o que implicou a excavación arqueolóxica en case toda a súa planta e achegou resultados positivos en canto a restos, precisamente vestigios de época romana que se relacionan seguramente coas fases iniciais de poboamento da cidade de Ourense. Nese lonxano 2000 as autoridades culturais, un pouco despois, decidiron trasladar os fondos 40.000 pezas a un lugar afastado e inaxeitado para a súa consulta pública, que é o máis importante, sen dúbida, dunha función que debe ter un museo. O Centro de Formación Profesional Ocupacional a Carballeira. E é esa primeira decisión errada que, ollando o resultado de todo este desfeito ao longo desta longa década, supuso a vulneración de dereitos culturais da poboación ourensá e galega. Falamos da provincia con máis patrimonio románico e a cidadanía non pode consultarlo debido a unha xestión nefasta das administracións culturais, da Xunta e do Estado, debido a ineptitude e a ineficacia. En efecto, as persoas que acoden a Ourense, atraídas polos vestixios arqueolóxicos e o patrimonio, vense atrapadas nunha historia silenciada. Milleiros de alumnos e alumnas do sistema educativo básico e superior nunca nestes anos puderon consultar a riqueza patrimonial da cidade e da provincia de Ourense. A rehabilitación tiña que estar rematada no 2003, estaba no 2014. Como chamarlle este despropósito nacional? Que aconteceu cos proxectos realizados por Alfredo Freixedo e Lapallese, proxectos desbotados, canto dinheiro público custaron? E agora, para esgotar de forma definitiva a paciencia da cidadanía, o 20 de maio de 2014, coñecíamos que as obras do museo serán retomadas ao longo de 2016 ou mesmo 2017 se hai posibilidades orzamentarias. E moito nos debemos que coa política de recortes existente teñamos que estar outra década máis sen museo na cidade de Ourense. E a Xunta que fai? Asistir como convidada de pedra. Semella que a Consellería só decide actuar cando se producen eventos culturais lucrativos que roban o patrimonio público para entregarlo ao sector privado, como acontece en Monterrey. E desde logo o novo proxecto, ese novo proxecto que se vai presentar, debería representar unha aposta en valor dos restos aparecidos nas excavacións arqueolóxicas realizadas no interior e a adaptación do espacio interior para unha correcta exposición e almacenamento dos fondos do museo. Pero, mentre iso non aconteza, o museo, mentre non sexa rehabilitado, é prioritario dotar os fondos do Museo Provincial dun espazo adecuado, e non desde logo na Carballeira, un espazo adecuado tanto para a súa exposición como consulta, e así poder promover, lóxicamente, todo este rico patrimonio que poda ser consultado pola cidadanía, polos estudantes e polos visitantes da cidade de Ourense. A cidadanía demostra, cando se abren as portas do museo, por exemplo, o Día do Museo, 18 de maio, que quere ver, quere coñecer o seu patrimonio, xa que coñecer é o pilar esencial para comprometerse coa súa defensa, preservación e divulgación. De feito, lembremos a exposición sobre restauración no museo que tivo lugar na Fundación Nova Caixa Galicia que contabilizou máis de 6.000 visitas. E como demostración de que hai compromiso cidadá para reivindicar salvagarda dos dereitos culturais vulnerados, temos a campaña Cidadá
iniciará la plataforma digitalchange.org que pide efectivamente lo mismo que solicita esta iniciativa que Alternativa Galega de Esquerda vaya a apoyar. Adelante, muchas gracias.